Bos días a todos, amigos. Desde o meu recuncho de Trevinca iniciarei por riguroso orden de aparición a lectura dos traballos que os magníficos poetas e escritores de nós, a xente do redor, regálannos no número 14 da nosa revista. Trátase do poema Ollares, da magnífica poeta Ana Belén Corbacho, ao que tentarei poñer voz hoxe. Ollares. Hai ollares que enmeigan, que saen do morno peito, non precisan de adobios, de vacuas verbas, nen enfeites. Ollares rebuldeiros, tecedores de mil segredos, que non avagan a súa luz no rexo de vir do tempo. Ollares dos meus adentros que deixaron fonda pegada, cegueira do meu sentir polos olliños que me guiaban. Hai ollares que enfeitizan pola alma que os ampara. Se malicia viran neles, é o reflexo de quen mirara. Gracias, Ana Belén.